Centos de persoas ategan as rúas de Compostela, Santiago, epicentro das festas, hoxe día especial, día importante, 25 de xullo, Día de Galicia, un día para celebrar, importante para todos os galegos e galegas, tamén os que están na diáspora, para celebrar o que somos, marcado pola identidade, a cultura e a historia propia. Facémolo telexornal dende o exterior, saímos á rúa, estamos ao carón da Praza do Obradoiro, preto da Catedral de Santiago, parada obrigada de todos os que nos visitan, e tamén hoxe este punto concentrou a meirande parte dos actos, entre eles a ofrenda ao apóstolo. Ana Carpintero. Os actos institucionais arrancaron nesta Praza do Obradoiro pasadas as 10 da mañá co recibimento con honores a persoa encargada de facer a ofrenda ao apóstolo no nome do rei, que este ano foi o presidente do Parlamento de Galicia, Miguel Santalices. Fixo o tradicional pase de revista ás tropas, con presenza este ano por primeira vez dos tres exércitos, e despois saudou as autoridades presentes aquí na Praza do Obradoiro, encabezadas pola alcaldesa de Santiago, presidente da Xunta, Alfonso Rueda, e Alberto Núñez Feijóo. Despois dos saúdos protocolarios, a comitiva trasladouse ao interior da catedral e xa no interior, na invocación ao apóstolo, Miguel Santalices lembrou que estamos a apenas 5 meses de que abra a Porta Santa e dixo que agarda que os reis e o Papa León XIV estean presentes o vindeiro 25 de xullo, ano santo. Na súa invocación, Miguel Santalices pediulle ao apóstolo polas vítimas das inxustizas, das catástrofes naturais como incendios e terremotos e polos emigrantes galegos. O delegado rexio alertou tamén sobre os desafíos que provocan os totalitarismos tecnolóxicos e os que se deixan contaminar pola corrupción, e abogou pola vontade de acordo. É urxente que todos os que temos responsabilidades políticas traballemos e tendamos pontes conxuntamente máis aló das divisións identitarias, da ideoloxía, da nacionalidade, da lingua ou da raza. Galegos e galegas temos agora a mellor oportunidade para darnos exemplo de concordia e de unidade cun pacto que nos comprometa a todos ca nosa lingua. Na resposta á homilía, o arcebispo de Santiago reivindicou unha igrexa que non busca impoñer, senón favorecer o diálogo. Necesitamos aprender novamente a tecer redes, e acollo de novas palabras do Papa León XIV. Redes de encontro fronte á polarización. Redes de solidariedade fronte á indiferenza. Redes de hospitalidade fronte ao rexeitamento. Redes de diálogo fronte ao enfrontamento. O botafumeiro e o himno ao apóstolo puxéronlle o broche á cerimonia.